Malia que era a primeira edición do concurso, a implicación cidadá non fallou. Preto de 30 veciños vestiron os seus balcóns e fachadas coa máis vistosa decoración navideña para encher de ilusión as rúas e barrios de todas as parroquias neste Nadal atípico. Quería agradecervos a vos, tamén a todos os cerca de 30 participantes que houve no concurso, pois que esta primeira edición xa tivera un nivel bastante alto, porque a verdade é que daba gusto pasear por moitísimos espacios do noso concello e que agardamos pois que para o ano se poida volver a facer e teñamos todavía, si cabe, máis participantes. Eu simplemente pois eso, agradecervos a vosa implicación, o voso traballo, felicitarvos porque a verdade é que a xente estaba encantada de ir a pasear por Carreira, estaba encantada de pasear por un montón de barrios onde daba gusto mirar para as ventanas. O primeiro e segundo premio foron para a parroquia de Carreira, curiosamente a dúas vivendas veciñas situadas no lugar de Parte ao Río, propiedade de Elisa García e José Manuel Parada, respectivamente. O terceiro recaeu en Ángela Pego do barrio das Avesadas. Os premiados recibiron vales de compra por valor de 300, 210 e 120 euros.